Unións Agrarias di que están a recibir nas súas oficinas comarcais do Ribeiro as primeiras queixas de viticultores pola entrada de demandas de xabaríns nos bancais e nas parcelas de viñedo. Os animais comezan xa a provocar danos na colleita, especialmente as femias, acompañadas de crías que derruban os sacios ou tiran as uvas ao chan para alimentarse dos froitos que van acadando un maior grado de maduración. A Organización Agraria advirte que esta situación previsiblemente irá a máis durante as próximas semanas, a medida que aumente a madurez e o contido de azucre da uva. O risco é especialmente elevado este ano, xa que as condicións climáticas apuntan a un posible adianto da vendimia, aínda que quedan varias semanas para o inicio xeneralizado da colleita. As entradas de xabaríns están a producirse en prácticamente todos os concellos da comarca, amparados pola denominación de orixe Ribeiro. A situación administrativa dos terreos non é homoxénea en todas as zonas afectadas. Ante esta situación, Unións Agrarias demanda que a Xunta planifique medidas de control poboacional e de prevención de danos nas zonas de réxime cinexético común de BAD. Reclama tamén que se establezan contacto cos TECOR das demais áreas afectadas para deseñar unha estrategia coordinada que permita anticiparse aos previsibles ataques que se producirán a medida que avance a maduración da uva.